Ola, eu son Vicente Vázquez Vidal, son autor dos Afluentes, este libro publicado en Tulipa Editora, e quería animarvos a que apoiedes o sector do libro, as librarías e o tecido editorial, compartindo nas redes imaxes ou vídeos acompañadas do hashtag este que vedes, dos hashtags que vedes aquí abaixo. Quería tamén lervos un par de poemas dos Afluentes. A carta das estrelas dicía: orientarás moita da túa gran ambición cara a consecución dun lugar que poidas chamar propio. Tamén dicía: escolle para vivir casas de auga, leitos suaves e fluídos. Velaquí o misterio do río, a imposibilidade da súa solidez. Cada vez que sentábamos a ver a auga pasar, acudíamos, sen sabelo, á celebración do noso desxeo. Aquilo que criamos firme desfacíase como se desfán os lazos indisolubles das promesas. Só tiñamos unha presa de azucre escorregando entre as mans. Con ela, queríamos adozar o mar. Confiamos na pedra porque pensamos que é eterna. Equivocámonos. Imaxina un palacio persa que se derrete gran a gran. Imaxina unha pirámide que se desfai nun río de area. Os desertos nacen do desexo dos imperios que outros construíron para a eternidade. A liberdade tamén é unha libraría e a cultura segue nos libros. Deica logo.